o goberno alternativo do BNG trátase dunha fórmula que está inspirada nos gabinetes na sombra da tradición parlamentaria inglesa. O primeiro é facer un riguroso labor de control ao goberno da Xunta. Cada consellería terá un exhaustivo seguimento, unha marcaxe estricta por parte das e dos responsables de área deste goberno alternativo. O segundo obxectivo é explicar as propostas que adoptaría un goberno do BNG para resolver os problemas dos galegos e das galegas. Ante cada crítica aportaremos unha solución. E como terceiro obxectivo, promover grandes acordos de país en cuestións estratégicas e contribuir a darlle peso político a Galiza no Estado. Riguroso labor de control, propoñer alternativas para dar solución aos problemas do país e mantendida para colaborar a favor de Galiza. Esta é a folla de ruta coa que imos traballar desde o Grupo Parlamentario do BNG. Somos plenamente conscientes do papel e da responsabilidade que nos deron as urnas e desde esa responsabilidade da forza líder da oposición imos traballar desde o primeiro minuto para darlle a Galiza unha alternativa de presente e de futuro desde a convicción de que este é un gran país que gañará con confianza en sí mesmo e nas súas propias forzas.